O PSOE pide responsabilidades ante o peche sine die da piscina termal de As Burgas. Sinalan que o goberno municipal sabía hai 8 meses que esta infraestructura tiña problemas de impermeabilización e non fixeron nada. Sobre a futura concesión a unha empresa privada, Natalia González apuntou o seguinte. Inos, dende logo que ao anuncio de concesión futura explotación que decía que ia ser a vía para reabrir ese complexo termal, o primeiro que fixemos é solicitar efectivamente a copia ou acceso a ese expediente que, según el, se ia a poñer en marcha ou se estudiaba a poñer en marcha para poder reabrir esa piscina dentro de 9 meses ou durante este ano. Ben, por esa solicitude recibimos unha resposta no día de onte por parte do Coordinador Xeral de Alcaldía e que non existe ningún expediente incoado polo Goberno Municipal para esa futura concesión da explotación do complexo termal das Burgas. É dicir, que o alcalde tamén mentía e non ten un plan B para esa reapertura inminente. Pola súa banda, Barquero exixe que se poñan a traballar neste asunto esclarecendo onde están as filtracións, quenes son os responsables de que as haxa e poñéndolle remedio. A maiores asegurou que a ausencia do alcalde en Fitur e na presentación do Plan de Turismo Termal da Xunta é froito de que se avergoña da súa política termal e turística. O alcalde da capital termal de Galicia, nun acto desta envergadura, na súa cidade non asiste. Cando, ademais, as outras administracións viñan co diñeiro na carteira. Porque tanto o presidente da Xunta como o delegado do goberno asumiron o compromiso de invertir na nosa cidade, pois o alcalde non estaba. Bueno, ao fío de esa interacción ca concelleira, pregunteille tamén que cal iba a ser o papel a desenvolver polo Concello de Ourense neste plan termal. E a resposta foi que de momento ningún.